¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V, gracias por estar aí. Es lunes 2 de maio, Guillermo Vázquez, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, moi boa noite. Boa noite. Bueno, temos moitas cousas que falar con vostede, pero sin dúbida a noticia do día que está acaparando a actualidade internacional ten que ver con esa morte de Osama Bin Laden. Estados Unidos confirmaba que efectivamente matara o líder de Al-Qaeda nesta madrugada. Que opinión lle merece este feito? Bueno, pois eu estou seguro que casi ninguén votará de menos a Bin Laden. En calquer caso, home, tamén convén decir que a aplicación da lei do talión, manter cárceres como Guantánamo, etc., non vai axudar a resolver problemas vellos e enquistados, non? E iso eu creo que debíamos telo en conta. De Osama Bin Laden escoitamos falar por primeira vez nos atentados do 11 de setembro. Cambiou moito o mundo desde entón? Pois non dá moito a impresión. Eu creo que sigue habendo moito desequilibrio, moita injustiza, moita falta de democracia a nivel xeral, a nivel mundial, e, desde logo, demasiada intervención armada para resolver problemas, non? En calquer caso, xa que vostede fala deso, Bin Laden, en fin, e o movimento talibán, etc., non deixa de ser unha invención no seu día da CIA, dos Estados Unidos, que curiosamente logo se transforma en un adversario a batir. Foi unha persoa, un movimento que se creou na anterior guerra de Afganistán, cando os talibáns combatían a bella Unión Soviética. Efectivamente. Bueno, falando de desequilibrios e de desigualdades, onte celebrouse o 1º de maio, nun momento moi particular, especialmente dramático no caso de Galicia e de España, cunha tasa de paro histórica, con 5 millóns prácticamente de persoas que non teñen traballo. Pouca xente nas manifestacións do 1º de maio, para que está caendo, quero decir? Bueno, podíamos ver desde ese punto de vista. Eu, sin embargo, creo que houve manifestacións razonables, tendo en conta que o 1º de maio hai moitos anos que non é unha data onde especialmente se movilice a xente, non? Pero, en calquer caso, a maior ou menor presencia de manifestantes nas rúas non invalida a realidade que vostede cita. No caso do noso país, estamos nos 250.000 parados e paradas rexistradas, con miles de xóvenes emigrando todos os anos, xóvenes, por certo, altamente cualificados, e aínda por riba perdendo poboación, o cual, efectivamente, pon en riba da mesa unha situación que é dramática e que non é porque sí, é porque se están aplicando políticas de dereita dirixidas basicamente a salvar a conta dos resultados da gran banca sin que importen as persoas, non? E políticas, ademais, que son un fracaso, como se ve. Non solamente non corrixen o desemprego, sino que cada día empeoran a situación. Falando de desemprego, eu non sei que teoría ten vostede de quen ten a culpa deste gran drama que está sucedendo, pero lembro unhas declaracións que fixo o presidente da Xunta de Galicia no Parlamento de Galicia dicindo que eles que non tiñan competencias para crear emprego. Se están pasando a pelota uns aos outros? No, vamos a ver, a consecuencia, de logo, desta situación é de logo complexa. Efectivamente, hubo unha crise financiera, un modelo económico que se revelou pouco saudable, pero a partir de aí o problema principal é que as políticas que está facendo tanto o goberno central como os da Xunta, basicamente o servicio do que di Alemania, basicamente preocupadas polo déficit, etc., como decía antes tamén, pola conta de resultados das grandes corporacións e da gran banca, pois, bueno, é unha política que retalla dereitos laborais, salariais, de pensións, etc., pero que ao final non solamente non mellora a situación, sino que empeora. No caso da Xunta de Galiza, home, convén recordar que o señor presidente actual, cando era candidato, se presentou diante da ciudadanía con non era un decálogo, eran 14 puntos. O primeiro deles decía o combate contra o desemprego, o segundo deles era a defensa dos sectores productivos galegos. Como vostede comprenderá, pois a estas alturas deso que prometeu nada de nada. Eu creo que si ten unha responsabilidade, non ten toda a responsabilidade,
pero si algunha, e o que non se lle pode dar por contestación ao pobo galego e aos parados e paradas é que non ten competencias. Bueno, non ten competencias, non quere máis competencias, en realidad incompetencia. Pero claro, calquer persoa, frente a cando un presidente lle acaba dicindo que nada pode facer, que non ten competencias, a pregunta é entón para que está, non? E para que está? Bueno, pues eso terá que contestarlo o señor Núñez Feijóo, pero se o señor Núñez Feijóo nos ven a decir que non se pode facer nada frente a esta situación, por certo, non hai ningunha política do goberno galego que camiñe a reducir esa problemática, pois claro, a contestación a terá que facer el, pero a pregunta sigue sendo entón para que está ao frente da Xunta de Galicia. Bueno, citaba vostede hai un momentiño algúns dos grandísimos problemas que ten este país, falaba, por suposto, da tasa de paro, pero falaba tamén dese problema que temos ca natalidade, que non hai forma de que se solvente, e falaba tamén dese movimento migratorio que parece que está empezando a albiscarse entre a xente moza, dramáticamente a xente mellor formada. Estamos en risco de iniciar unha nova longa noite de pedra? Bueno, eu creo que, home, sin querer dramatizar as cousas, eu creo que Galicia xa está nunha longa noite de pedra. A ver, o problema da poboación no noso país non se deriva exclusivamente de que os galegos e galegas estén pouco dispostos a ter fillos ou a ter fillas, non? Se deriva de que non hai base económica sobre o que sustentar, pois, en fin, o modo de vida, e, polo tanto, claro, se vostede se atopa con un medio rural absolutamente destruído, prácticamente destruído, pois é moi difícil que aí se incremente a poboación, todo o contrario, non hai sobre que sustentala, non? Claro, nós temos unha situación que combina os tres factores, non solamente o paro se sigue incrementando, senón que a xente ten que seguir saindo deste país porque non atopa traballo, non atopa emprego e, xa digo, nunha situación dramática onde seguimos perdendo poboación. Nós estamos xa con zonas ampliamente despoboadas, con un nivel de envellecimento que fará que a moi corto plazo pues veremos como se sigue perdendo poboación e contra isto habrá que tomar algunha medida, porque o Bloque Nacionalista Galego e nós de logo creemos que o noso país sí ten posibilidades de desenvolvimento económico, pero claro, cando se nos fai unha política de destrucción dos sectores primarios básicos, por certo, dicindo que é unha política anticuada, o sea, defender o medio rural, defender o sector lácteo, defender a pesca, se nos di que é unha política pouco moderna. Bueno, eu me preguntaría entón por que en Dinamarca, país ben moderno, defenden a súa pesca, defenden a súa agricultura, defenden o seu leite. Claro, se a nós nos destruyen a base productiva por decisións políticas, non porque non podamos competir en igualdade de condicións. Podemos falar dun sector lato onde estou seguro que os nosos gandeiros poden producir leite da mesma calidad e desde logo ao precio que poden facer un francés. Bueno, decisións políticas. Entón, a partir de aí, pues claro, todo vai mal, porque non hai base sobre a que sustentar un desenvolvimento económico e iso leva a onde nos está levando. Bueno, o lunes pasado cumplíanse 2 anos desde que Alberto Núñez Feijóo tomaba posesión como presidente da Xunta. Baixo o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, que foi o peor que sucedeu nestes 2 anos? Bueno, pois eu non quero facer unha opinión clásica no sentido de que hai que atacar o adversario político porque hai que atacalo, non? Pero precisamente hai un momento falábamos, eu creo que o máis tráxico é a inactividade, a pasividade frente ao principal problema que teñen os cidadáns en Galicia, que é o paro, a falta de expectativa de vida. Eu creo que iso é a traxedia, un goberno que se proclama inactivo frente a eso, que se limita a botar balóns fora, a culpabilizar a outras administracións, que eu non digo que non a teñan, que teñan a súa parte de culpa, e dende logo a non poñer en pé ningunha política que, xa digo, contribuya mínimamente a solventar o problema. Eu creo que é un goberno ausente que sigue baseando a súa actividade, pois, en fin, na propaganda en xeral, eu digo así, e, dende logo, por toda a línea económica, nos últimos anos, nós, o único que percibimos foi que a nosa recuperación iba a vir, vía efecto Xacobeo, vía visita papal, ese tipo de cuestións que teñen, en fin, os límites que todos sabemos que teñen. Ahora non sei se vai vía efecto Gallás, non? É dicir, que por aí onde vayamos a recuperarnos económicamente, non? Ben, se isto lle sumamos, pois o problema da Caixa, o problema da bancarización,
da Caixa, etcétera, etcétera, pois eu creo que estamos diante dun goberno que non cumpliu cos seus deberes nestes 2 anos, e a mí me parece que iso é algo obxectivo, non? Hai quen sostén que unha das sortes que ten o señor Feijóo é a oposición que ten. Sí, porque é unha forma estupenda de decir que como non se pode defender a acción gubernamental, pois entonces culpabilicemos de que non hai oposición. Ben, é unha forma estupenda de evitar a realidade. O problema é que hai un goberno inactivo, incapaz e incompetente, esa é a realidade. Nós somos o Bloque Nacionalista Galego, dende logo temos posición política, facemos oposición, e se vostede se fixa nos grandes temas de debate no noso país, nos ativemos sempre, e claro que desde un punto de vista de oposición irracional. É dicir, cando se estaba falando de financiamento autonómico, nós desde logo advertimos o que iba a suceder como ahora sucede. Si falamos de Caixa, nós desde logo demos a nosa alternativa para defender o que debería ter sido neste momento, que era a pervivencia da Caixa Galega. Podemos falar de infraestructuras ferroviarias e nós tuvemos o atrevimento e a osadía, non por nada, simplemente porque era evidente que iba a ser así, hai 2 anos, cando o famoso pacto do Obradoiro, pois de decir que aquilo era un pacto fraude, que non se iban a cumprir os prazos, como a estas alturas xa é evidente que vai a ser así, etcétera, etcétera. Por lo tanto, oposición hai. Nós temos unha posición respecto á lei de auga, respecto ao canon de auga. O que pasa que eu volvo a decir, eu creo que para evitar entrar a criticar a un goberno que francamente pois é moi difícil de defender, pois bueno, botemos a culpa, digamos que non hai oposición e así quedamos todos tranquilos. E como van as feridas que se abriron no Bloque Nacionalista Galego despois das eleccións autonómicas últimas? Bueno, pois eu creo que as feridas nosas, que non son moi diferentes as de calquer outro grupo político que en un momento dado perde, en fin, un goberno, etcétera, pois se están curando naturalmente polo método que hai que curalo, que é por la vía democrática, por la vía de ser o que somos en este momento a oposición, pola vía da acción política, pola vía das propostas. Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego ten unha saúde como forza política bastante razonablemente boa. Bastante razonablemente, aí queda un resquicio aí. Non, digo porque eu non quero caer na exageración ni na hipérbole, e entón, como vostede sabe, todas as forzas políticas, todas e cada unha das forzas políticas, pois naturalmente teñen os seus problemas. A nosa, naturalmente, o Partido Popular, o Partido Socialista, todo o mundo. E cal é o principal problema? Sin caer na hipérbole, eu que digo que, efectivamente, estamos ben, en forma, e desde logo recuperando confianza de moitísima xente. Recoñecía de todos os xeitos que todas as forzas políticas teñen os seus problemas. Cal é o principal problema do Bloque? Non sei, creo que en este momento o principal problema que temos é a dificultade de facer chegar masivamente a nosa mensaxe á poboación. Eu tampouco vou alallarme, pero en calquer caso si temos unha dificultade obxectiva de que as nosas propostas poidan ser coñecidas, por exemplo, frente a unha cuestión tan importante como a crise económica e, sobre todo, sobre as medidas que se están a tomar dende os gobernos para presuntamente resolvela, pois nós temos certa dificultade de facer chegar a xente a nosa idea de que sí hai outra política económica posible, diferente e absolutamente necesaria. E falando desto, por exemplo, se está dicindo constantemente que as administracións dispoñen de poucos recursos para atender as necesidades que ten a población. Claro, dispoñen de poucos recursos porque, en lugar de facer unha reforma fiscal progresiva de maneira que quen máis ten máis pague, se opta por un modelo fiscal regresivo que se fai cargar basicamente a imposición sobre as rentas medias, baixas, etc. Bueno, eu creo que ese é basicamente o noso problema. Por lo demais, e eu tampouco quero, volvo a decir, non quero caer na autocomplacencia, ni na hipérbole, etc. Eu creo que sí que o BNG está dando as alternativas acaídas en este momento aos problemas que ten a nosa sociedade. De logo, as nosas propostas son bastante máis racionais que as que están aplicando o Goberno Central e da Xunta, e estamos aí. E eu, desde logo, volvo a decir, estamos recuperando moita confianza na xente. Nós somos unha forza alternativa, claramente alternativa ás políticas de dereitas, fagas o Partido Socialista, fagas o Partido Popular. Bueno, o venres inaugurase oficialmente a campaña electoral, ás 12 da noite terá lugar esa pegada tradicional que xa tivo máis folgos dos que ten actualmente, supoño que como consecuencia das novas tecnoloxías. Como prevén dende o Bloque Nacionalista
galego que transcurra esta campaña, ainda que xa tivemos algún anuncio de como pode ser o tono destes próximos días? Bueno, pois, efectivamente, como vostede di, eu creo que, e tampouco descubro nada especial, eu creo que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista prefiren que a campaña discurra en torno á discusión esa que se dan chamar etimais, con unha ausencia de propostas absolutas, e nós, na nosa modestia e nas nosas posibilidades, trataremos, dende logo, que xire ao redor de propostas, non? Ben, eu creo que deberíamos estar debatendo neste momento sobre o futuro das diputacións, que nos propoñemos se supriman para dar paso ás comarcas, para dar paso ás comarcas urbanas. Deberíamos estar debatendo de financiamento municipal, no caso galego, pois absolutamente injusto e discriminatorio. Podíamos estar falando da eliminación do canon da auga, podíamos estar falando de que política comercial hai que facer dentro dos concellos para apoiar o tecido económico propio, o tecido comercial propio. Poderíamos estar falando sobre moitas cuestións que interesan aos cidadáns e que además resolverían problemas. Ben, sei que este debate ímolo ter difícil, porque efectivamente o antecedente xa está na pre-campaña, o debate quere non facer xirar en torno a ti máis, non? Eu creo que é un debate absurdo, porque ademais, curiosamente, efectivamente deberíamos estar todos, e nós o estamos, claramente contra a corrupción na administración. Pero para eso, en vez de estar debatindo tanto, dándolle voltas durante tantos anos, seguramente, se se modificara legalmente algunhas cuestións e ese tipo de actuacións fose castigado con moita máis claridade, pois probablemente atallaríamos mellor o problema que darlle voltas a quen é máis corrupto que outro. Vai coincidir en algún meeting co señor Beiras e co señor Aymerich? Pois eu non coñezo en este momento exactamente o calendario de mítines, pero é probable que non, porque en tal caso nos necesitaremos cubrir moitísimas localidades, moitísimos concellos, nos presentamos en toda Galiza e, dende logo, pois supoño que os que están diseñando a campaña electoral non van a acumular, dende logo, persoeiros para cubrir actos que necesitamos cubrir por todos os lados. Pero a non coincidencia unha cuestión simplemente de axenda? Sí, naturalmente, porque efectivamente eu estarei ao mellor en un lado, outras persoas que vostede cita estarán en outros e outros compañeiros e compañeiras tamén, porque necesitaremos, xa digo, cubrir todo ese espacio. Como van contrarrestar os famosos paracaidistas que sempre visitan as localidades coincidindo cas eleccións? Quer dicir, que por parte do Partido Popular e o Partido Socialista hai unha serie de xente que van vir a reforzar as mensaxes. No caso do Bloque Nacionalista galego, cal sería o top 10, digamos? No, o top 10 é o noso propio Dream Team, non de agora, toda a vida foi así. Nós, desde logo, non necesitamos, ni nunca necesitamos recurrir a primos de Zumosol, en fin, que te veñan a expoñer mellor porque son máis coñecidos mediáticamente, os programas que non son capaces de expoñer os propios candidatos, os propios xefes de filas dos partidos, en este caso en Galicia. Non, isto non será novedade, digamos, outros grupos políticos teñen que recurrir, bueno, pois a xente que fai basicamente política en outras latitudes. Nós usaremos os nosos propios medios, que eu creo que son de verdade suficientes. Nós temos capacidade propia de poder, desde logo, levar adiante unha campaña electoral. Bueno, hai uns días o anterior voceiro nacional do Bloque Nacionalista confirmaba nun xornal que se vai retirar da política, que vai abandonar, estou me referindo a Anxo Quintana, que se vai retirar da política, que despois das eleccións municipais probablemente inicie derroteros que teñen que ver ca actividade privada e empresarial. Que lle parece esta desaparición do panorama político de Anxo Quintana, que neste momento está ainda na mesa do Parlamento? No, a ver, a mí, como he conocido, esa decisión comunicou máis hai meses. En calquer caso, é unha decisión que el toma desde o punto de vista persoal e que eu respeto absolutamente, porque non deixa de ser unha decisión que toma Anxo Quintana, con lo cual non é unha noticia nova, é unha noticia xa anunciada hai meses. Pero que valoración que desapareza do panorama político? Pero eso, como comprenderá, non porque sea él especificamente esta persoa. Eu, se algo son, é respetuoso ca decisión de todo o mundo, e tamén cada persoa, lóxicamente, ten dereito a, por decirlo de alguna maneira, poñer fin, porque o considera así,
a unha actividade dedicada á política durante moitos anos, e a mí eso me parece absolutamente respetable, non? Unha das cousas que se está dicindo é que algúns dos candidatos do Bloque Nacionalista Galego non son suficientemente coñecidos nas cidades nas que se presentan. Contan con esta cuestión? Bueno, na vida, ustedes sabe que efectivamente, cando empeza unha certa actividade, pois é menos coñecido, non? Nós o que esperamos é que durante e no transcurso deste tempo así foi, pois vayan sendo máis coñecidos. En calquer caso, é o que digo que son bons candidatos, son listas que se renovaron con xente logo con entusiasmo, que sabe o que quere, que sabe como resolver as cousas, e polo tanto son bons candidatos. Claro, o coñecimento, evidentemente, home, sempre é máis conocido Guillermo de Inglaterra, verdad, que un candidato que empeza. Pero bueno, eso se irá solventando tamén co paso do tempo. Pero senón, estaríamos sempre no mesmo problema. Si siguen os mesmos, entonces é criticable porque siguen e son moi coñecidos, e entón, se aparecen os novos, bueno, é que son pouco coñecidos, bueno, pero claro, por algún lugar habrá que romper o asunto. Iránse conocendo cada día máis. Bueno, falando de vellos coñecidos, onte na Voz de Galicia o exalcalde da Coruña, Francisco Vázquez, expresaba a súa preocupación pola deriva radical, creo que decía textualmente, do candidato do Bloque Nacionalista Galego nesta cidade. A que cree que se refería Francisco Vázquez con eso de deriva radical? Bueno, mire, o único que a mí resulta que si deste señor ven esa afirmación, para min é un eloxio, e eu espero que para o noso candidato tamén, porque claro, a deriva radical a la señor Paco Vázquez, ¿no? Deriva radical, por certo, españolista, casposa, bella, de maneira que en este momento ni siquiera no seu partido lle queren dar a cubillo para non sei que queixas vintamente, non sei que determinado defensor del pueblo, cargo, ¿no? O señor Francisco Vázquez representa unha forma de facer política absolutamente antigua, e polo tanto a súa preocupación non deixa de ser un eloxio para nós. Eso quere decir que o noso candidato, desde logo, pois é un candidato alternativo. O señor Paco Vázquez, e sinto ter que insistir en esta cuestión, é unha persona que leva toda a súa vida odiando o nacionalismo galego porque odia el mesmo ser galego, e entonces a partir de aí, claro, calquera opinión pois non pode ser máis que esta. Bueno, unha das estrategias claras e evidentes que está levando a cabo o Partido Popular é cuestionar os pactos postelectorais entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Sei que me vai dicir que estes pactos se negocian posteriormente, unha vez que se celebran as eleccións, pero de todos os xeitos hai unha forma de votar, digamos. O votante do Bloque Nacionalista Galego de algunha forma pode estar votando tamén o PSOE? No, mire, o primeiro que quero decir é que o Partido Popular, que utiliza os argumentos en función dos seus intereses, non? Ese Partido Popular que cuestiona pactos postelectorais que son normais en toda a Europa democrática, que, por certo, os usa cando a el lle convén, quer decir que o Partido Popular non hai tanto estaba en coalición con Coalición Canaria, valga a redundancia, un goberno en Canarias, que acaba de apoiar un goberno do PSOE en Euskadi, etc. Bueno, digo isto porque deberíamos empezar a considerar que é normal o que é normal en democracia. O Partido Popular fai unha trampa acerca das listas máis votadas porque lle interesa facer esa trampa. As coalicións, volvo a decir, son normais e sempre representan de facerse maior número de votos. Ben, dito eso, tamén é normal en democracia que todos os grupos políticos se presenten ás eleccións cos seus programas, cos seus perfiles propios, e despois, e parece un tópico, pero é así, a ciudadanía decide, ¿no? Decide como se conformarán as maiorías para sustentar un determinado goberno. É o que sí podo decir, e é evidente que, dende logo, con noso apoio non gobernará o Partido Popular en Galiza, non? Por moitos motivos ideolóxico-políticos, e tamén porque non hai ningunha razón neste momento para apoiar un grupo que, en fin, está facendo o que está facendo. Pois, sin embargo, tanto o señor Feijóo como Pedro Puy nesta mesma mesa chegou a decir que están moi contentos ca actitude que está mantendo o Bloque Nacionalista Galego. Me estou referindo neste caso ao Parlamento, a capacidade que están tendo para chegar a acordos concretos. Podíase trasladar ese feeling, ese aparente feeling que polo menos traduce o Partido Popular aos concellos? No, pero a min, eu creo que unha cousa, e a opinión do Partido Popular é libre de facela, non? Unha cousa que un chegue a acordos, non? Verdad? A veces chegan outras forzas políticas con nós, hai dous, non? Un deles moi notorio que foi o da posición frente
bueno, que ahora está encima da mesa, a privatización da Caixa de Aforros, donde por moitas voltas, por moito que se intente cambiar a realidade, foi o Partido Popular o que acabou apoiando a posición do Bloque Nacionalista Galego, e iso lles honra a eles tamén, pero me dai a feeling moito decir, non? Bueno, houve máis acordos, por exemplo, co catálogo de medicamentos. O tema de medicamentos, onde nós, iba a decir eso tamén, donde nós, efectivamente, nos parece racional, absolutamente racional, que se poida aforrar sin disminuir a prestación sanitaria, pois o coste dos medicamentos. Nós hasta aí, na defensa do noso país, do que sea bon para Galiza, nós non temos ningún problema. O sea, xa non somos do non, non? Non, ni nunca fomos, ni nunca fomos. Estas son estas pequenas cousas que aún hai que poñerlle en riba. Home, claro, nós somos os do non frente a políticas absolutamente inútiles ou perxudiciais para a maioría. Home, me podría decir vostede, home, pois o Bloque Nacionalista Galego é o único do non contra esa política económica, contra esa política social que acaba machacando os ciudadanos, pero non se preocupe, nós estaríamos, en este caso, por apoiar políticas, verdad, que reduciran os beneficios, vamos a explicitalo así, porque é unha persona conocida, os beneficios de botín e aumentar os beneficios da maioría da sociedade. Pero volvendo ao anterior, unha cousa é chegar a acordos concretos, e nós sempre o faremos en función dos intereses deste país, e outra é salir a bailar, que son dúas cousas absolutamente diferentes. En calquer caso, acordos nos concellos non parecen posibles, viables, non? Bueno, acordos, digamos, para formar maiorías de goberno será moi difícil. Despois, na acción concreta ou na aprobación de determinadas iniciativas, nós nunca tivemos ningún problema en chegar a acordos con todo o mundo. Falaba antes da Caixa brevemente, que vai pasar con Nova Caixa Galicia? Pois dá a impresión de que, como foi colocada nun disparadero, nunha situación mala, por decisións políticas, volvo a decir, non por decisións técnicas, nós estamos absolutamente convencidos de que a Caixa tiña futuro, absolutamente futuro, coa mesma configuración e forma. Hubo decisións políticas que están dirixidas a que eso se entregue aos bancos e nós o dixamos por activa e por pasiva. Bueno, tuvemos o problema de que a sociedade galega non quixo reaccionar no sentido de que tampouco o señor presidente o fixo, con un embate político frente a esa decisión política, e agora, pois, hai que decirlo con claridade, e o gallá se salve o maior posible, que os centros de decisión estén no noso país, que serva para impulsar a nosa economía e incluso que se poida manter unha parte da obra social. Pero a realidade é que esa decisión política coloca a esta Caixa, pero a outras moitas tamén, en saldo, como unha moblería posta en rebaixas, donde ahora se trata de salvar a maior parte dos mobles. Pero esa decisión, volvo a decir, e a clave está aí, non foi unha decisión técnica, por moito que se lle insista a xente que el problema era de xestión, que el problema de xestión hubo problemas na banca privada e nadie tomou medidas semellantes. Non, é unha decisión política e foi unha pena, e nós así o propuxamos, que non houbera unha oposición política para que iso non chegara a estar no lugar onde está, que é un mal lugar. Xa para rematar, señor Guillermo Vázquez, que se xoga vostede o próximo 22 de maio? Ten a lupa posta para ver cales son os resultados, en función deso se decidirá o futuro? No, a ver, eu xa sei que se o digo desta maneira, igual pode parecer, en fin, que me quero desentender das cuestións. A min non me xogo eu personalmente nada, a min me parece que o que nos xogamos, desde logo, pois, e eu vou a decir así, é que os cidadáns, os veciños e as veciñas, optemos por unha política alternativa, a que representa o Bloque Nacionalista Galego, que non solamente será boa para gobernar ben nos concellos como demostramos, onde estamos gobernamos ben, será boa tamén para ter un grupo político forte que se enfrente, desde logo, a estas políticas económicas demoledoras que se están facendo dende a dereita. Eu quero decir tamén que despois do 22 de maio asistiremos a novos ataques contra as bases do que se dan chamar o Estado do Bienestar. Basta ver como está enfilada, verdad, o tema do déficit das comunidades autónomas. Deberíamos reflexionar que as comunidades autónomas teñen competencias xustamente en sanidade, en educación, e aí se vai intentar retallamentos dolorosos e será necesario contar con forzas políticas capaces de enfrentarse a esa decisión.
porque nin é xusta, nin é boa, nin é de futuro. Pero se os resultados non son bons, me quere decir que non vai ter ninguna repercusión interna dentro da organización do bloque? Eu non quería decir en ese sentido. Eu asumirei todas as responsabilidades políticas que me correspondan, como sempre o fixen, e, desde logo, os compañeros e compañeras do BNG decidirán. Eu non o decía nese sentido. Eu asumirei-no absolutamente todo, como sempre fixen. Pois moitísimas gracias por acompañarnos esta noite e moi boa sorte. Pois boas gracias a ustedes. Vamos uns minutiños a publicidade e regresamos xa en directo aquí en Vía V, que a mesa de actualidade que hoxe, por certo, está cheiña de cousas. Hasta ahora mismo.